Ben, dende o ano, penso que 2005, declaramos oficialmente o mes de outubro mes da memoria, promovido desde o Instituto de Estudios de Migrants. Collemos este mes porque a represión, veremos despois, a pesar de que o golpe militar foi entre 18, 19, 20, aquí no Valmiñor entraron as tropas cando acalmaron Vigo o día 24 de xullo. O primeiro mes de agosto, bueno, foi de relaxamento, pero cando se tiveron que aplicar forte, a represión a casa do ser humano foi sobre todo en setembro, outubro, novembro. En outubro foi un episodio traxiquísimo no Val de Miñor, porque asesinaron a unha dúcia de persoas, o día 14 a 3, como veremos despois, e o día, a noite do 15 para das 16, pero xa o día das 16 é o que lle chamamos a volta dos 9, mataron a 9, bueno, un labrego de Sabarís, un ferreiro e 7 marilleiros. Entón, a raíz disso, así celebramos o monumento que hai cando pasades Bayona, o que se chama Rompeolas, que se chama, foi sempre a volta da bombardeira, son deses topónimos, que non hai moitos, pero hai, que chamamos, son topónimos con data de nacemento. Hai un topónimo con data de nacemento cando se afunde un barco. Si o sitio se chama o Mar do Prido, se fundiu o Prido día 9 do 9 do 29, pois son con data de nacemento. Os outros son topónimos que, bueno, que poden levar aí milleiros de anos ou meses. E por iso decidimos que todos os anos rememoramos, non nos alegramos, pero rememoramos aqueles feitos e contamos. Eu penso, seguro que moitos de nós, todos nos pensamos que é máis actual que nunca rememorarlo agora, porque decía, cando se celebraba a memoria todos os anos na illa de San Simón, agora xa non veñen casi ninguna, porque físicamente non poden estar aquí, porque xa non existen fillas de represaliados, xente que tuvo que fuxir para México, para Francia, moitas delas foran guerrilleras moi activas, e decíanos unha delas que o fascismo está sempre aí hibernando, esperando a ocasión, e cando atopa o caldo do cultivo xurde. Está clarísimo que está pasando iso. O fascismo italiano, cando nasceu lá polo ano 21, se formou alrededor de Mussolini e todo aquilo, depois formouse aquí nos anos previos ao golpe militar. É unha cousa moi parecida, está alimentada sempre polos mesmos, pola Iglesia Católica, polos medios de comunicación, que xa mirades que agora son de masas, e polo capital, non? E por iso celebramos. O sábado, sempre poñemos o sábado máis achegado, o día 14, 15 a 16, ás 11 da mañán, faremos unha ofrenda floral, irá unha moza dai do piso, dos potros, nunca sei, creo que se ofenden entre eles, Alba cunha guitarrista, ou con unha guitarra. Ondalonga se chama. Ondalonga, bueno. Irán tocar unhas pesas ali dentro do cemiterio, a ver se non o teñen fechado, despois iremos ao cemiterio de Bayona, despois iremos a volta dos 9 e remataremos ali a ofrenda floral. E algún ano iremos a tomar dos chineses, pero hai que leválo con máis bajada, hai que subir o monte, aparcar ali unha presa de Bayona, nos petróleos, e ir a tomada dos chineses, que ali conservase ainda o piso da casa. Hai unha mina con dúas bocas espectacular, chamase a Fonte Armada, que é o topónimo que ven nas escrituras desa tomada, unha tomada Inés, porque Inés era a nai deles. É propiedade de Paquiño aquilo, pero Paquiño que cobrar a presa da autopista, compraba yo a medio euro metro, pero diz que vale a 5 por 12.000 son 60.000 euros un cacho de monte, entón non é pertinente. É un espazo histórico que sería ou a comunidade de Montes ou algún pois facerse con ela con todo o sentido que ten. Vou a falar un pouco máis de toponimia, pero neste caso é un sitio que, ainda que chamamos maioritariamente a tomada dos chineses, porque eran fillos de Inés, a nai deles, e Inés Luís chamábase, os irmáns, que vamos a falar despois un pouco deles, José e Luís López Luís, pero tamén se chama de Besa do Rei, os mesmos pasos, os mesmos 20 ou 22.000 metros, eran forno para producir carballos e castiñeros de madeiras nobres para a Armada Real. Hai centos delas en toda a Cornixa Cantábrica, en toda a Galicia, Pinal do Rei, de Besa do Rei.
Os de Beresar chamanlle, ao mesmo sitio chamanlle a Bousa da Serra, e van 3 topónimos. Meu irmán comprou ali un cacho, comprou a Lucas, o fillo de Gilberto, que tiña un cacho, 3.000 metros así, na escritura pon a fonte armada, ten unha mina de agua con 2 bocas espectacular. Eles temos testemunhas, e pois iba ao mellor na corda de Silas, que no ano 35 e no ano 36 daban clases gratuitas de Esperanto na Casa do Povo que les tiñan na Porta do Sol en Sabarís, ano 35-36. E na propia explotación, contado por Amelia Cuxeira, que iba ali, polo Touro Bello, que ia ali, tiñan, non sei se un sebe feito, granja, cultivo, el Esperanto. E contan que ali tiñan unha incubadora no ano 35 de galiñas poñedoras, e tiñan millo, e andaban con taparrado, como era anarquista, e total. Pero está mirando esta moza que está deseando traballar, e que morre coa fame, chamase Su Garrido Pombo, e acompañou a Bruno nun acto espectacular, un acto cívico que foi en Bentín. Ela actuou en Bentín, pero de Traspielas, unhas aldeas conocidísimas no mundo, que están ao lado das estacas de Cuñá, chamase Cuñá, unha aldea moi vecina, moi cerquiña dos, está enfrente na outra parte do río, que isto queda nunha das partes máis profundas de Galicia, porque a seguir está a Lama e xa está a avión, xa chegan os mexicanos, todas estas zonas, os Mourinhos, os Rodríguez, e tal. E ali foi Bruno fixen de presentador, non tiña ni idea do que tiña que decir ali, e Bruno deu unha charla en contra dun parque eólico de 6 muiños, non me acordo de cantos. Bueno, chama de Cotodeira, porque os muiños iban en riba da aldea, en riba do Coto das Cercas, en Día do Castro, ao lado dun ide por aí cando cuidades que o subido de un foxo de lobos de doble converxencia, fan un W con 2 bravos para cair, que se conservan nos buracos, e unha neveira debaixo que descubriu un veciño voso. Ela, tía ali, cantaches o remate nada máis, non? Ao principio parece que non. Ao principio falaste vos. Non falei pouco, non falaba que gritaba. E menos mal que tomaron unha pastilla reductora de voz, porque, Dios mío, pero había 80-90 persoas. Tuvo que ser o local da aldea onde fan as comidas, onde se reúnen, cachamos por aquí, pero ahora por alá, porque o alcalde non nos deixou o auditorio municipal. O alcalde do PSOE toda a vida, se nos deixaba o auditorio municipal, e non nos deixou. E foi unha noite encantadora, había 80-90 persoas, na aldea viven 23, en Mato había 90. Os infiltrados de distintos partidos salir de pé, estou, non vou, e iso. Entón, presentaste ti a canción, e eu vou tomar un lado. Eu a cantar esa está. Non, pero di que pesa é Ana, Eu creo que todo o mundo coñece esta peza, así que non facemos. Si non, despois contamos.
El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. Qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Se miraron a la cara y atacó el negro primero. El gallo rojo es valiente, pero el negro es traicionero. El gallo rojo es valiente, pero el negro es traicionero. Si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borra el viento, lo borra el viento. Gallo negro, gallo negro, gallo negro te lo advierto. No se rinde un gallo rojo más que cuando está ya muerto. No se rinde un gallo rojo más que cuando está ya muerto. Si estoy cantar que yo canto lo borra el viento. Que cantar que yo canto lo borra el viento. Ben, sabedes que no IEM facemos unhas visitas para explicar o patrimonio cultural e natural do Val de Miñón, no Gran que chamamos Xeiras. A min, máis membros do IEM, damos, a min dame moita pena que a xente circule diariamente por un montón de camiños e de estradas cargadas de historia, de moita historia, de historia recente, e que non saiban que hai, bueno, vamos a decir 90 anos, 89 anos, hoxe, día 14, foi cando mataron os irmáns, os ineses, e mataron a que os agachaban na casa, bueno, na casa en Sabarís, a Dolores Samuelle, fai os 89 anos, e a xente non saiba por onde está circulando. Entón, pois, chamamos a Ruta do Terror do Val de Miñón.
foi unha idea de Bruno que eu tuvera que preparar esta charla con pouco tempo, porque o traballo non mo permite, pero agradezolle porque fíxome en 2 días reflexionar e tirar unhas constantes que non son casuais de por que neses sitios como e cando. Hai que desterrar unha idea, e bo que o saibamos, chamaron do Proval para ir ali a dar esta charla, e pos nenos hasta un lado e outro, a verlo cada día isto didácticamente, é máis necesario porque o discurso preponderante sempre é o discurso dos vencedores dos 39 anos de ditadura, dos 3 de guerra, aquí unha guerra sin frente, pero ainda unha cousa peor, que foi unha represión descarnada durante 3 anos seguintes. O último guerrilleiro ainda o mataron uns 50 e tantos, ainda quedou o piloto por aí. Pensade que en Galicia que se mataron máis de 200 guerrilleiros, non estaban no monte a papar frío por gusto. Entón, polo menos contalo e reflexionalo. Xa o 25 de maio deste ano, que se é mentira, se non é mentira, non. O general Mola, que era daquela o comandante militar de Navarra, empezou a emitiu varias, oiredes falar delas, están por aí con as redes. Hai alguna que está terxiversada, é mentira, non é real en todo o que di, pero ele escribiu na primeira instrucción reservada xa o 25 de maio, para que saibamos que nada é casual, o que pasa que o discurso preponderante fainos entender o que sea e mandar perdoar despois unha falsa transición e con unha lei de amnistía, pero amnistiar os asasinos. Dixo que a oposición, a resistencia, é mellor verlo. Mirad, se tendrá en cuenta maio do 36, o golpe militar sería xullo, casi 2 meses máis tarde. Se tendrá en cuenta que la acción ha de ser en extremo violenta para reducir lo antes posible, les esperaban chegar a Madrid unha semana nun mes, durou casi 3 anos, lo antes posible al enemigo, que es fuerte y bien organizado. Mellor non organizado non era, forte ao final tampouco, non? Outro punto, desde luego, serán encarcelados todos los directivos de los partidos políticos, sociedades o sindicatos no afectos al movimiento, aplicándoles castigos ejemplares. Esto es una crudeza de los que nos iban a gobernar tremenda. A dichos individuos, castigos ejemplares a dichos individuos, para estrangular los movimientos de rebeldía o huelga. Temos, por un lado, a desgracia de que cando morreu Franco no 75, por lo menos aquí en Galicia, non se estudou todo o que había que estudar a represión, se había certo medo desde os departamentos, sobre todo o Departamento de Historia Contemporánea das nosa universidade, daquela única. Claro, é que no ano 80, unha persoa, o Tourón, que era nacido no 16, tiña 80, 64 anos, 60, 65, 70, estaba lúcido e foran os actores que te podían contar perfectamente o que pasara. Iso non se aproveitou o momento de florecemento máis potente deses estudos desde a universidade e apoiados pola Dirección Xeral que levaba Luis Bará, nunca máis a Dirección de Promoción e Creación Cultural. Foi cando se creou o proxecto, podes consultar os nomes e as voces, cando se valeiraron arquivos familiares de fotografía, cando soupemos que en Galicia había, que está aumentado isto xa, pero un dos últimos datos era que había 4.699 persoas asesinadas, niso nas cunetas ou no que sea. Pois tamén repetir moitas veces que a xente maior que sabia decía a filla de Pidio Villaverde, que foi alcalde de Vila García, e tuveron que fuxir tamén a Leimar desde aquí, que decía que foron tan sarcásticos, tan carniceiros, tan malvados, que a palabras tan bonitas como a cuneta, non é bonita, pero bueno, ten outro oficio distinto, monte ou paseo, foron capaces de mudarlle a sesión que tiñan. E xa non digo noite, nin madrugada, son palabras terribles, porque sabemos as connotacións que teñen de 4.699, ou seguramente perto xa dos
dos 4.800, 4.900 represaliados e represaliadas maiormente na noite, non? Entón, por iso estamos aquí e desde arriba, sempre con xustiza militar. Temos que pensar que eles, cando leron o bando de guerra, acaba con xustiza ordinaria, o sea, os militares teñen moitos defectos, pero son ordenados, está todo escrito. Aquí que despois, se queredes, o que é a causa militar a 771/37 de dous rondomareños portugueses, ao final eran tres, que apareceu outro máis cando os escavamos, de Manuel do Prudencio del Rosario e de Emilio e de Araúxo Barbosa. Está todo escrito, todo registrado. Acceder a isto foi moi complicado durante moitos anos. Isto está tirado do arquivo intermedio militar do Baluarte, que se chama do Ferrol, como todas as mañans ali, e daquilo, por que se está pasando, que que era un momento así, 20 tantas causas militares que hai de xente do Val de Miñor, están todas fotografadas, que eu vos dispone, transcritas por Uxío, por o fillo de Carlos Méxome, para mellor comprensión cando están escritas a man. Esta é unha fonte indispensable para comprender o que pasou aquel día, é unha fonte indispensable as fontes orais. No 2005 ainda podemos facer algo, pero hoxe están, se non están mortos, falecidos todos, pouco máis poden facer. As hemerotecas son de moito proveito, ademais a hemeroteca dependendo de que bando veña. As fontes gráficas en forma, o nodo aporta por un lado, pero as fontes fotográficas das familias. A mí quería conseguir unha foto que está en Mango, está en familia túa agora, a foto, que era cando chegaron os militares a Bayona o 24 de xullo, era víspera de Santiago Apóstolo, era víspera das festas de Santa Cristina, e viñeron tres camións militares de Vigo para que botaran todos a correr. Que pasou? Esperaron, deixaron o Val de Miñor para máis tarde, a Guardia chegaron máis tarde, que era a oposición que tiña, porque tiveron que acalmar Vigo. Vigo hubo moita oposición por ser unha cidade obreira, houve barricadas nos Choróns, houve barricadas no Calvario, houve barricadas no barrio do Seixo, xa en Lavadores. En Lavadores hai máis de 50 represaliados, contar que aquí no Val de Miñor, entre o Val de Miñor, xente que levaron do Val Miñor fora, e contamos a 11 que mataron aí en terra, despois, se dá tempo, falamos deles. Hai máis de 60 persoas asesinadas nas cunetas, na beira das estradas, que non é xa un número pequeno, non é ningún, nin dous, nin pouco. Entón, son sitios por os que pasamos todos os días. Entraron estas tropas, e claro, en Bayona, o modus operandi, a maneira de traballar, tanto da resistencia, que se puido chamar nun primeiro momento, está ben publicada, hoxe en día está ben estudada, hai boa bibliografía que hai no IEN a dispor de que na queira. O do Val Miñor temos tamén, Carlos Méxome preocupouse de publicalo ben xa en varios libros. E claro, a Xuventude Socialistas, PSOE, había dous potentes sindicatos anarquistas de mariñeiros, un en Panxón, el Despertar del Valle, e outro en Bayona. Os líderes de todo iso son os irmáns Pepe e Luis López Luis, sobre todo Pepe viña de estar xa fogueado en Buenos Aires, ali, bueno, debeu vir para aquí porque en alguna ditadura xa fuscaron dali. Era un home moi culto. Cando o comandante militar de Bayona, Ramón Blanco Linares, entra na Casa do Pogo, que era a propiedade da nai dos Ineses, de Luis e de Pepe, en Sabarís, na Porta do Sol, hai un folio que non se desperdicia unha triste liña daquel folio, e cando entran e requisan todo o que hai ali, extrañanse de que hai correspondencia co grupo anarquista potente de Barcelona, que era o berce do anarquismo, o grupo Ferré Guardia, e que hai revistas pornográficas, son revistas naturistas, como podía ser Pentalfa ou calquera deles. Ali dábanse, xa o dixen antes, clases gratuitas de Esperanto, ali hai documentación, porque se vas entresacando del pueblo gallego, falo de Vigo, pois hai hai charlas de astronomía popular, había xente, un Salustiano Peón, iría de falar delas, que son de Sabarís, xente moi culta, que eran avanzados a súa época.
E isto quero redundar en que ese mito imposto polos vencedores da ditadura de que a república era mala, iso convén a eles contalo e que a xente o crea de tanto repetido. Pero na república non empeza o problema empeza no golpe militar do 18, do 19, do 20 de xullo do 36, aí empeza o problema. Pensade que aquí en Galicia había a misión biolóxica de Galicia, que estaba aí na entrada de Pontevedra, que está documentado por Vázquez da Cuña aí en San Miguel, que ten un libro no Instituto de Estudios Vigueses moi bo sobre a República e a represión en San Miguel de Oia, aí en Vigo. Estábanse polinizando, insertando, hibridando patacas e millo en San Miguel de Oia, en Sallans e en Priege. Estamos falando do ano 35, 36, iso non volveu aquí despois ata os anos 70. E había, que conocemos todos, un corpo de literatos, de intelectuais, que todos sabedes que son, os que nos mataron, o pai do que fundou despois Sargadelo, San Díaz Pardo, Camilo Díaz Valiño, era pintor, era o que dibuixara o cartel do Estatuto de Autonomía, se levaron para fora de Santiago, e como era dibuixante de esquerdas e nacionalista, fora, pois cortaron as mans e deixaron ali tirados. O sea, era dunha brutalidade total, pero era completamente orquestrado. E outra cousa, quen eran, que é unha cousa que se publicou xa en varios temas, é máis delicado porque pasa unha cousa, en nos xornais do momento que hai o golpe de Estado quedan dominados por eles, queda dominado pola ultradereita, pola dereita, pola Igrexa Católica, e publican, e hai que peneirar moi ben peneirado, todo iso, como hai que peneirar isto, que ven aquí, nun lado di que a estes homens que os mataron ao mediodía en San Xián, en outro lado di claramente que foi de noite, como foi de noite. Pero bueno, despois explicamos se chegamos aí, se non cortamos polo medio. Entón quedan dominados os medios de información, de comunicación, é unha verdade que foi machacada, e a represión xa dixo mola, e fanlle caso, pero totalmente. En canto entran eses 3 camións en Bayona, á altura da gasolineira, en de Bayona chamamos a fábrica de Púa, porque había ali unha fábrica de conservas, de Valentín Puga, de Manuel Godoy, o mirará que os 3 camións fuxiron todos. Eu sei de algún que chegou o vidillo de Bayona, o tío do Meco chegou correndo a tenda da miña bisaboa en Baredo. En Baredo uns agacháronse na Jesuíta e outro máis, o cuñado, agacháronse na Lapa do Barreal, de día, de noite iban a dormir a casa da Xesta, na casa de Amando, pero iso durou moi pouco. Os que máis tardaron en aparecer, iban aparecendo todos, os que quedaron sin aparecer foron os xineses, que foron vistos en Fontes marchar para Groba, e ali andarían. Isto é moi importante o da información oral, porque xa non hai actores que se poidan contar, pero o ferreiro que había en Bayona, debaixo do pozo, estivera de criado nunha casa en Torroña, e mandabanlle levar a regueira dos Asiviñeiros, que está ali, bueno, está Pedro da Corda, división entre parroquias, mandabanlle deixar comida todos os días ali. É posible que foran estes dous irmáns que despois, estamos en outubro do 2025, pero iso foi en outubro do 36, meteronse nunha casa en Sabarís, miraremos, bueno, non vamos a pasar o sábado por ali, onde estaba a panadería pintora que cerrou de Sabarís, ali era, non coa estrutura nin os copiaños que ten hoxe en día, e ali vivía un señor de máis de 80 anos, Ventura Pérez, que era cego, non era cego de nacemento, era un home moi culto, cunha moi boa biblioteca, estaba solteiro, e unha muller tamén solteira que viñera nativa de Tebra, ela é de Dolores Samuelle en Tebra, hai o lugar Samuelle, de procedencia dali, tiña 4 fillos en total, tenía un home Manolo que marchou depois para América. Claro, esa muller non sabía ler nin escribir, tiña 72 anos, ou porque levaba ao periódico, ou porque lle miraban comprar, ademais o carniceiro era un dos represores ali, e un dos que apareceu na casa, miraban lle levar víveres demais para un vello máis para ele, de aquí
Para iso é a famosa delación, que é unha constante en todos estes casos, cando hai fuxidos, cando hai escondidos, algo pasa. Hai un caso que non vou contar porque non vai dar tempo despois, despois de coller en Moxinesa, se o remato, quedou fuxido no monte ata finais do 38, principio do 39, Manuel Prado Pereira, que era ebanista, pero era do sindicato mariñeiro de Panxón, Lolito, famoso, está enterrado vilmente no cemiterio de Priega, na entrada á dereita. Este home estuvo agochado nunha casa, nun barrio que non conoce ninguén, o barrio da Camesella, Paixando Mallón, ali detrás da Sociedade de Agricultores, un barrio que está medio esbarrullado agora. Paso o camiño en Santiago por ali. Agora, claro, ali vivían unha señora cega e maior cunha filla solteira e miraban demasiada roupa estendida, a roupa de Lolito, un home aquí que botou moza, bella, nova, que non botou, e ali presentáronse Guardia Civil, presentáronse todos, ele escapou, estaba armado, está moi ben documentado iso nunha causa militar, incluso hai un escrito del que os militares conservan o grampado ali, temos tamén escaneado aquí, está a dispor de quen queira. El foxe na fuxida filla o Guardia Civil de Priege, e despois de estar agotado de correr polos camiños vais a meter na mina de agua do Paso de Cea, ali saliría, respiraría, metería bacano que sea, e hai outro escrito, unha cosa que non dixe, falando de arquivos, Migrán ten, non sei se de Galicia ou millor ou non, ten un moi bo artigo de falanxe de Migrán, chamase de Migrán, pero a base estaba en San Pedro da Ramallosa e collía parroquias de Bellerdona, Santa Baia, Sabarís, había base de falanxe en Bayona e a base na Ramallosa que collía do outro lado do río. Era o Fandiño famoso, o Gerardo da Cruz Roja, foi por veces o presidente, o director, como se queira chamar, está moi orgulloso o veterinario, Julio Roade, o veterinario da casa onde estaba a pizzería aquela, e di que él con su perro león consiguió detener polos cheiros de coller a Lolito. Lolito foi levado a Vigo, un xuicio sumarísimo, meter no disque o saber popular, que no mesmo coche xa levaban a caixa para enterrado, e matarono onde están agora os abetos por unha curva de Sertei, por miraremos que hai un montón de mortos aí. Que fixera Lolito? Pois había un portugués de dereitas, un chivato en Priege, con 9 fillos, non era el tan maior, pero era o chivato da aldea. Que pasou en Priege? En Priege, Sallans, Canido, sobre todo o barrio da Mama de Priege, había moita xente que traballaba nas fábricas, supoño que será Curbera, ou Cerqueira, fábricas que había, que dan agora as ruínas ali, en Canido, e donde hai unha industria máis ou menos potente, non sei se tiñan 50 empregados, tiñan 100 e pico, hai tecido asociativo, hai sindicatos, o mesmo pasa, pensade que no ano 24 chegou o tranvía a Bayona, uns meses máis tarde, no 26 chegou o tranvía o enlace a Ramallosa aquí a Gondomar, e había dúcias de persoas traballando nas obras do tranvía, despois como condutores, como mozos de carga, que traían carga porque eran mixtos, os que estaban nas cocheiras, os mecánicos, os tranviarios foron vilmente represaliados. No Porriño mataron, eu que sei, a cerca de 10. Hai un caso aquí baixando terra, despois en unha das rutas do terror que explicaremos aí, mataron 5, un deles era, non teño noticias de como era a filla máis bella, porque a filla máis bella era do ano 26, tenía que ter a 99 anos, Maruxa Cabreira, porque o pai era José Cabreira Valverde, era do barrio da Serra de San Miguel de Ollas, tamén documentado por este libro que vos dixen antes. Ese foi asesinado aí tamén en terra. Entón, este era chivato porque o barrio da Mamo había xente que estaba fuxida no monte, pero a xente tiña que comer todos os días. O que hoxe alcalde de Migrán estudiou historia, mas un día fomos a entrevistar o xeriático que hai onde se chama Antonio Meixueiro, chamase aquí, o xeriático que hai ali, a entrevistar a Inocencio Misa, un home xa da lá para 90 anos, que marchou para Chile nuns barcos que se preocupara de xestionar Pablo Neruda en Francia,
non sabemos tal, temos as listas do Winnipeg, que era un barco que foi varias veces, e non figura en esas listas, está moi ben publicado toda a travesía dese barco, ou quedaron persoas atrás, ou foi noutro barco, normalmente partía desde Burdeos. Este home estaba escapado no monte, hai un outeiro de San Omedo en Campos, que se chama o outeiro dos escapados. O avó de Rosana, da miña muller, da miña cuñada, tuvo que marchar para América. Pasa que iso se calábase nas familias, por ser de pensamentos de esquerdas, si quería sobrevivir. Este home, a moza dele era sobriña do cura de Coroxo, ainda teña, bueno, ainda comida tiña, porque iba a levarlle comida ao monte e tal, pero chegou o inverno, dixo que lle quedaba a queixada tesa que non aguantaba o frío, colleu entregouse, ou foi ali ou foi a Caixa de Recrutas a Pontevedra, non me acordo moi ben, e mandaron no frente pasouse levando na zona do Ebro, pasouse co bando republicano, e fora, e marchou para Chile, e non volveu hasta que morreu Franco. E, bueno, él sí que che decía quen eran os represores en Natarela, en Irán, con nomes ou apelidos, porque episodio, que non vou todos os 63, non podemos comentarlos aquí, pensade que en horas de clase, no colexio que eu penso que estaba aquel onde paraba o autobús subindo en Irán, había a tenda da Julita, que era famosa, por ali cerca era o colexio dos nenos. Hai por lo menos unha persoa ou dúas amigas dos que estaban ali dentro, don Moisés, cura de Bayona, que ten 100 anos, estaba dentro. Non se fala mal disso, pero entre curas fálanse e ele reconoce que estuvo mal, que estuvo mal, que viñera Francisco Rodríguez o Galloso, cura carniceiro, guardia civil de Vigo, que o fora sacar durante a clase a un home que era mestre de esquerdas, que era un delito gravísimo, e levaron a beira do cemiterio de Nigrán, o barrio da Devesa, chamase ali, e ali o mataron, pero 11, 12 do mediodía. Era que eu non teño noticia de que morrera un que fora peluqueiro, barbeiro, en Panxón, pero non sei se foi, así xa morreu, foi alumno, estaba nesa clase ese día, Esmeraldo, que é de construccións Esmeraldo dali de Sabalís, cousa máis vil, non se pode facer. Esta nena, filla de José Cabreira, tranviario, iba a levar todos os días a merenda, bueno, medio de saúna, media mañán, o apeadeiro de Panxón, porque o pai era mozo de carga, sabían que Trenvilla, e polo camiño un que viña en bicicleta, un dos delatores, que o millor un dos asesinos, e o pai xa merendou hoxe, o pai xa estaba morto en Tebra de madrugada. E non vou estenderme máis de como foi a entrada aquí dos militares, pasamos a analizar algunhas rutas do terror, non sei cal é a primeira das que está aí, bueno, estes somos victimarios. Neste arquivo de Falanxe, Carlos ten publicado por aí algún libro que publicou en La Iovento, nos, por se acaso, cando había algún goberno por aí en Irán, escaneamos todo o que había ali, fotografouse todo, escaneouse todo, fotografouse. Fixo o mozo que está agora, xa morreu algo, que traballou aquí con nós varios anos, e, por se acaso, están os carnés de todos eles, a listaxe de carnés, a lista de armas, a lista de vehículos, un campo de traballo que había en Monteferro para facer a estrada, o que comían, o que tiñan, todo iso. Eran mozos de 18, de 20 e poucos anos. Había os camisas vellas, que a nomenclatura que les usan para os que eran falanxistas xa dos anos 30, desde o nacemento da falanxe un pouco despois, e despois había estes coitadiños da aldea, eu estaba acordando de Fanecas, que si do coso de Pogas, os refogos daquel, que se achegaron rápido, por se acaso, é verdade que circulaban listaxes de xente, iso non é mentira, en Oia, a lista negra, o Luis Refoco Mariños, falase de que tiña unha lista negra de posibles candidatos a ser paseados e asesinados. Entón, que pasou? Mira, pasa, non vou comentar quen son, ben, isto é a volta dos nobres que seguramente todos coñecedes, esta placa, bueno, a intervención, como lle gusta chamar o autor é Fernando Casás, o que fixemos este lugar de memoria, isto é un lugar de memoria, iso, ese monumento quíxose fundir para darlle traballo a unha fundición que había aí, o que hai, aí en Vigo, en Coruxo, non cabía no forno, iso está, cando veas a lista cortado en pezas, non cabía no forno, levámonos no camión noso que iba para Madrid daquel, o sea que aproveitamos para leválo,
e a fundición, ainda que parece así unha contradicción, está en Paracuellos de Alcalá, aí foi onde se fundiu iso, que cando se inaugurou en outubro de 2005, a primeira pintada aquí era "E Paracuellos que?". A ver, eso tedes que explicarlo. Mira, cando empezou o golpe militar do 36, houve violencia por as dúas partes. A violencia de esquerdas, na medida que o Estado quixo ou puido, frenona, que se queimaron conventos, sí, mataron monxas e curas tamén, e todo iso, pero nós estamos en Galicia, ese non foi o caso, e temos que analizar noso, e aquí hubo que frenado, foi unha desbandada ao principio da guerra, e ao final, cando estaba a Horta Democrática completamente descontrolada, o goberno fuxindo de aquí para Valencia, en febreiro do 39 tomouse Barcelona, escapaban por terra, por mar, escapaban ainda na aviación franquista, e os avións italianos, además, a bombardear neles, outros escapaban pola fronteira para un inferno, os campos, bueno, pódense chamar campos de concentración dos franceses que trataron os cataláns e o resto moi mal, ali nas praias de Argelès-sur-Mer e todo aquilo, San Ciprián, e todo aquilo foi unha desgracia, pero ali sobreviviron como puderon, e isto aquí está sen excavar, porque se puñen esas cruces aí, dicindo que eran as cruces dos 9, esas cruces eran as cruces antigas que había chantadas no chan do cemiterio, se aproveitaron, e esta lápida, que é exactamente igual, está diseñada por Fernando Casás, era no 2005 para poñer nun lugar de memoria que era o cemiterio de Bayona. Que pasa no cemiterio? Nos excavamos por medio de petición dos familiares, pero os familiares acordoulle dicir despois que se excavaran eles no 40 e tantos. Entón, este sitio, daí para atrás, por favor, donde mirades a ventá, esa era a porta antiga do cemiterio, e por aquí viña a tapia do cemiterio. Esta era unha esquina do cemiterio, e que iba para esa esquina, había náufragos descoñecidos, limpeza, actuaba de osario, neonatos, apareceron tal, dúcias de restos de osos, e cabeiras apareceron moitas, pero cando estás excavando mortos do 36, espera sempre un tiro na cabeza. As actas de defunción son repetitivas. Hemorraxia torácica, un tiro no peito, a máis ou menos distancia, hemorraxia cranioencefálica, o tiro de gracia cando están tirados no chan, ou antes xa chegaron ali, que isto no caso da volta dos 9, os marillos de Bayona estaban no mar, e tuveron que sentir das a 8, se todo foi ben, 9 no peito e 9 e tal. Porque os asasinados aquí foron levados, onde está hoxe a biblioteca, que o ano pasado, quixemos presentar ali un vídeo ou un libro no mes da memoria, e dixemos a directora que ali non se presentan libros, e quixemos presentar o mismo libro, o mismo documental no Centro Multiuso de Xabarís, e estaba el personal que habla aquello de vacaciones, estuvo aberto todo o mes de outubro, pero contra ese convencemento por parte da alcaldía de Bayona, pois non podemos loitar, de deixar que é unha mala maneira de administrar as propiedades municipais, que administralas e poñer horarios o que sea, o que negar que un cidadán, como en Fornero, non deixaron o local municipal para unha causa xusta, pois bueno. Entón, esta pedra estuvo aquí guardada desde o 2005 hasta aí 2 anos, 3, hasta que veu un goberno bipartito Bayona, tripartito, sei que era, e non deixou poñer, a ver o que dura. A pedra pagámola nós, tenemos el caso de Gasagui que nos avise para traer outra vez para aquí. Non é casual que miredes esta raya, isto conto poucas veces porque nunca me acorda, se somos de Bayona, de pequenos, oías decir que aparecían as cruces pintadas no chan. E claro, a maneira rápida de facer, as persoas, hai persoas que facían, Luco Pinillo facía, había outra persoa que facía, entón era unha raya con pau e 9, ou 7, ou 10, ou 8, para tal de escapar, para Guardia Civil, entón era algo diabólico, de magia, do que sea, que volvían a aparecer durante dúcias de anos, volvían a aparecer as 9 cruces ali pintadas, das 9 persoas que non morreron tal, non se entraron quen eran mariñeiros, un deles tiña a desgracia de que a súa jamela se chamaba Libertad. Ese estuvo na jamela metido para escapar en jamela a Portugal, pero debeu pensar ben, na península dos Estudiantes de Panxón, hai a fornaca da Moura en Buraco, unha forna desa moi pequenilla, non son as que están nin na illa, en Sías, e ali estiveron metidos, les llevamos para casa outra vez, porque é unha
unha gamela onde imos chearnos. Volveron e atoparon a morte. Mandaronlle con piche os falanxistas, os do tipo de fútbol ese, veciños del, pintar aquilo e puxolle Elodita, que era unha filla que morreu en Buenos Aires, Montevideo, ano pasado, ou hai 2 anos, ainda lle vive un fillo maior a José, o Rodríguez, ainda vive, non está, bueno, en algún lugar, e ese nacido no 36 ou para atrás. Ese é un camiño do terror, é unha ruta do terror, sair de Bayona, un sitio onde se mataron 9 persoas, pero antes, teño por aí apuntado a principios de agosto, xa mataron a unha persoa debaixo da Vixe da Rosa, se chamaban de Rompeolas, porque hai un hotel ali que se chama Rompeolas, o sitio, o nome de verdade é Sansón ali, Sansón, os 3 pasos e Rapacarallo, son os 3 nomes que ten ali, apareceu morto ali, que se empeña en decir Bernardo Vázquez da Cuña de San Miguel de Oia, que os outros 2 que mataron, que foi aí, que a xente dali, a ver, no Rexistro Civil de Bayona, eses 2 de Oia, Eloi de Pedreira, máis o compañero, tamén, a ver, estou falando, tamén tranviarios, apareceron na acta con un monte de xilleiro. Eu estou convencido que a Chanda Carral, onde está aquela tapería de luxo ali, esta merda, aquela montaña de lixo, e a famosa praia das cristais, que quedando sin cristais, tuvo que ser aí porque unha muller de Bayona, que foi, de Bayona, no de Laredo, pois as 8, 9 da mañana a pastar as vacas ali, María Bugalesa, quedou semanas sin falar, quedou muda sin falar, do susto que levou a topar ali 2 cadáveres. Os cadáveres nacen porque sí. Estou convencido que son esos, pero vamos a discutir con de San Miguel, non discuto con de Campos, como vou discutir con eles. Entón, está conformada unha ruta do terror que ali estaba a excavación tamén. Aquí tedes, os podedes lá comezar onde queiramos, unha ruta do terror que non me acordou poñerlo, a culpa túa. Aquí en Sabarís, que mataron a 3 persoas, que me esqueceu completamente de poñer os 3 que mataron, os xineses, máis a Dolores, 3, 9, 12, 13, 14, 15, pero non acaba aí a cousa. De San Xián a Gondomar pode haber 30 e tantos kilómetros facilmente, e aí foi onde apareceron, onde non fomos a excavar, a petición de familiares, non non sei, pola fruición, ni polo luxo, ni polas ganas de excavar, foi pedido por fillos, que ainda vive o máis vello, o pai de Araúxo, con 92 anos, ainda está bebendo 200 anos, porque ainda pola viña, ainda había pola figueira para arriba, levamos a matar aquí. Iso está todo escrito aquí. Foron asesinados o 11 de febreiro do ano 37, aí, e isto son as dilixencias todas que hai meses máis tarde para aclarear que foi o que pasou, con contradiccións e con todo. Esta xente, a Guardia Civil é un corpo militarizado, porque é un corpo militar, que pasou? Estes señores, que merece a pena mirar os que defenderon que nos tiveramos seguridade social, os que defenderon que traballáramos 40 horas, que descansáramos o domingo e o domingo á tarde, hai que nos temos que deixar a feira do domingo. Mirade como son consideradas. Ademais, se hai 7 declaracións distintas, a do alcalde de aquí, Latino Salgueiro, a do Conversindo Salinas, o Guardia Civil, xefe de aquí, son calcadas unha de outra. Además, mirade que vocabulario, isto é un requerimento de non sei que día, do 24 de febreiro, 24 de marzo, é un fulano que chega novo aquí como Guardia Civil, o que quer saber é primeiro, porque si el ciudadano portugués Manuel Prudencio actuou en a política local do Gondomar, iso é gravísimo, na política local non ten cuidado. Ponto segundo, quero que me deixen claro si realmente se registrou su domicilio y si en él fue encontrada alguna arma. Tercero, muy importante, si fue levantado, esto picollaba por arriba, si fue levantado atestado del hallazgo de armas y en caso afirmativo a quién se remitió. Cuarto, porque el citado súbdito portugués no fue pasado por las armas en Gondomar. A vida non valía nada, porque non matase en Gondomar, foste matar a San Xián. Quinto, si el comandante del puesto negó en principio el fusilamiento, pero pues cuando se miró, no se haya acorralado por qué,
Sexto, porque el cadáver del citado Manuel Prudencio foi hallado a bastante distancia de Gondomar. Que fixeron? Isto é todo un teatro, pero sin pudor ningún. Colleron os dous, colleron un coche, hubo requisa de armas, hubo requisa de vehículos, ese vestido de Bayona, o este bueno, tiroteo tamén, claro, de Priege, o de Vitorino, os camións que tiñan, camións un millón para 1000 kilos ou para 2000 kilos, e nada máis potente, foi do requisado e levárono a San Xián desde aquí. Por qué? Porque estes señores tiñan armas e foron a esconder a San Xián, non podían escoller, vivían en Chaín, nin en Chaín, nin en Mañufe, nin en Bayona, nin tiradas ao río, e esconder as armas de San Xián. Entón leváronos alá. Entón, que pasou? Que cando baixaron do coche de Silla, as armas estaban aquí, botaronse a correr, pero que corrían dunha maneira tan veloz que tuvieron que matalos. E va salindo de matalos, estaban os dous deitados a beira da cuneta nun sitio que se chama o Alto do Culto. E cando excavaban non había dous, había tres, porque estaba onde se chama o Palero de Laureana, de nome descoñecido, que había que investigar máis, seguramente na zona de Pontevedra, para que tiña unha irmán fruteira en Vigo. Tres, excavamos outro a petición da familia, Joaquín Iglesias, activo políticamente, carpintero da ida da Cabrera, e ali apareceron dous, esa segunda persoa non sabemos quen é. O cemiterio de San Xián tiña unha particularidade, que en 1971 fixeron un cemiterio novo e levantaron todos, estaban enterrados en terra, aí o que significa enterrados, non eran nichos. Entón, estes estaban debaixo dunha figueira, este home da Cabrera, Joaquín Iglesias. A figueira xa non estaba, salíamos ao sitio, había un árbore ali, un arbusto que tiña máis raíces, bueno, que máis escavou foi Gilberte, e había que andar entre raíces, e todos contentes, empezamos polas botas, subimos, vamos subindo, todos contentes, polo achado, porque era Semana Santa, e chegamos arriba, os brazos así, o resto dun puxín aquí, iso non é unha morte nin violenta, nin tirada de alguna maneira, era Hermosinda, tiñan familiares e deixaron a Hermosinda en todo o cemiterio, tocou a Gilberte, mas tamén a topar a Hermosinda, e a menos de 1 metro de Hermosinda estaba, hai unha foto aí con dous cadáveres, con dous buracos, eses son os panes, esta é a foxa grande dos tres, e seguimos cavando, e o que buscas que teñan tiro na cabeza, e hai aí un que ten dous, porque estes homes, un deles sei que era moi forte, un dos dous, o Araúxo, e a primeiro sitio de detención é o cuartel da Guardia Civil ou era o Concello, e os gritos escoitáronse en todo o Gondomar, e anduveron a golpes con el, con mesas, con asentos e con todo, e o forense, Serrulla, forense de Verín, que se ofreceu para estes casos a facelo de maneira gratuita, houve que contarlle aos familiares que o pediron, os de Manuel Prudencio están aquí, este millo é fillo de xa morreu pobre, sufría muitísimo, é fillo deste Joaquín Iglesias, ten o brazo mal, este home baixando en moto maior, un coche de ollo por detrás, deixou no tirado no ano 70 e tanto, así quedou pobre inútil de por vida. E aí estamos explicando os familiares, porque tampouco pensedes que isto se facía de calquera maneira. Nós tivemos unha reunión, estivemos daquela Carlos Meixo e máis eu en Santiago, ali era un empeño particular de Luis Bará, era un empeño de Ángela Bugallo, da Consellería de Cultura, de facelo ben, estaba o secretario xeral de Cultura, o Sierra, que está no Museo Etnolóxico, estaba de Rivadavia, estaba Anxo Carracel, un dos millores genetistas do mundo que ben coñecedes, de unha charla aquí no Paso da Escola espectacular sobre xenética. Penso que estaba tamén o forense Serrulla para organizar as excavacións e todo o proceso ben feito, nada de casual. Nin tanto excavamos como as moedas, non? Iso foi no Instituto Forense. Iso teríamos que editar un documental, porque están fotografías dali, está grabado en vídeo o estudo este, iso como, bueno, ahora hai películas de patadas. Aí temos a Dani grabando, que está grabado, hai horas de grabación, está Serrulla explicando, e si o Araúxo tiña golpes nas pernas que ainda se vían 80 anos máis tarde, ainda estaban aí. Ese resto todos foron dos 5 que lle mandamos para lá, que despois, bueno, vai pasando, están os pés,
ese ten o tiro por detrás, un tiña unha bala dentro, de ese ergo de cabeza, era mala, eran pistolas moi malas, algunhas delas, que daulle a bala que nos, cando excavamos e exhumamos, non a miramos, aloxada dentro, xa con ese, iso que solta o cobre, que solta o bronce, que solta, aí tedes, os zapatóns, un tiña hasta cinto, e despois iso, nun acto no que estaba Ángela Bugallo, veo aquí o local do IEM, entregose debidamente os familiares que o pediron. Isto foi aquí no local noso para Gondomar, e despois se pode que estará onde hai dous, o Salón de Pleno do Consello de Nigrán, entregándolle os restos, uns ao familiar, ao fillo máis a neta. Aí o tedes, hai unha exposición para que na queira, centros de estudo, que na queira moi ben documentado todo o que pasou. Dalle para... Estivemos falando de victimarios son os verdugos, son os asesinos, son os represores, que o vocabulario geral, este o Cabo Pena. Iso é calquera vello que faledes cada día menos aquí no Val de Miñor, que a Carmen Fernández Miriño, como reconsegaron no começo da Rúa do Escándalo, que de a filla ahora, xa está moi maior tamén, chamanlle orella rillada, debía ter un problema na, non sei, como diría na orella, non sei. Hai ustedes do cuartel de Bayona. O nivel de información que tiña esta xente de penetración social é imposible se non ten chivato nas aldeas. É imposible. E iso facíano moi ben. Por que? Caso que eu coñezo, porque está ben documentado, en Camos, o cobrador das mensualidades, non sei como sería, ou bimensualidades ou anualidades de Falanxe, era o mestre, don José non sei que era da lá de Monte onde fa a feira, esa grande, de Monte Rosso, de por lá arriba. Claro, e cobraba a Falanxe mensualidades de Chalderito de Camos, e conocía os barrios todos. Por iso digo, como é posible que o Cabo Pena, que non é daqui, que vai a unha casa ao barrio da Manua e colla ali prender un montón de xente, un montón de mulleres que eran, porque despois, se estaba fuxido no monte, tiñas que ter un enlace na aldea que te dera de comer, que viñera con unha corte a dormir, con un buraco debaixo dunha viña. Iso está moi ben contado, moi ben documentado. Bueno, e aí tedes perfectamente documentado, presentouse na aldea, porque a primeira muller que nos dixo que estaban os restos non acertamos e perdemos o tempo. Entón veo a vella, señora Teresa, que uns ollos impresionantes, está ahora no xeriátrico, tamén maior xa, porque aquí San Xián merece, para quen teña tempo, dedicarlle un libro, un texto largo. Que pasou? Aquí afundiuse un barco portugués, San Francisco, morreu xente. Aquí morreu unha argaceira, que eu conoselle o afillado, o buraco, chamase un telleiro. Telleiro non é aquí na Bayona, a madriña, aquí a madriña dele, está enterrada aí. Dous, aquí apareceu un que decían que era turco, igual era turco, búlgaro, rumano. Apareceu morto na entrada de San Xián. Tres, un pouco máis arriba, apareceu o pai, o vello dos Frutuxos Pérez. Catro, aquí mataron a Manuel Noia, irmán do alcalde da Guarda, estaba preso na hoxe rehabilitada Casa Forestal de Valdarca, alá en Ollinda e Olla, extremando con Murgueira por un lado e con Loureza por outro, extrema ao lado, no teiro na base do Fibilitón. Aquel foi atado ao coche, maltratado, golpeado, e foron a matar a entrada entre Porteceros San Xián, un sitio que se chama Dos Tiros, que mirá de cantos asesinatos levamos, e finalmente esta xente. Esta ruta de terror, que é a máis potente que temos, da que podemos falar, moi, ahora cada día máis, isto costounos este mosteiro. Bueno, un tempo que non teño moi claro, 36, 37, o mellor co frente de Asturias cando se colleu, pero sobre todo en febreiro do 39 foi un campo de concentración, pero tampouco casual. Había campos de concentración de clasificación, e aquí Antón Caero, que nunca publicou, eu fora con ele a unha aldea que chama Custoias, ali en Bertamiráns, a gravarlle a un preso de aquí, a un preso catalán, era do Centro de Barcelona, os cataláns, ou eran murcianos, ou xente, ou andaluces, algún, e tal. Como viña esa xente? O home veu nos vagóns dogados que levaban touras para as fábricas de embutidos de Girona e de Barcelona. De volta, viñan 9 días metidos ali, comían se lle daban, ali facían a súa necesidade, la paraban un lado, no outro. E
El contaba con moita alegría, pero contaba 80 anos máis tarde, e iso era moi novo. E aquí houve entre 2.500 e 3.500 presos, e aí clasificábanse. Como se clasificaban? O mesmo problema que tiña esta xente, que os delitos que tiña, non quero facerme aburrido, que lle pasaba a estes dous? Pois mira que gravísimo era que os ciudadanos portugueses Manuel Prudencia e Emilio Araujo Barbosa, antes del movimiento nacional, eran de ideas comunistas, estaban afiliados al UGT, si no es comunista, eran incansables propagandistas de las ideas marxistas, eran contrarios al orden, o menos mal, y tenían poco amor al trabajo, eran los que tenían que justificar que se asesinaran, que dejaron que se asesinaran, eran los que excitaban los ánimos de todo conato de huelga, todas sus actividades las dedicaban a la política de su ideario, no me iban a dar misa ellos, acudían a mítines que se celebraban en otras poblaciones de carácter comunista, eran elementos levantiscos y de acción, y así, esos eran os delitos que tiña esta xente. E daí temos, dixemos que viñan en barco de tren, pero viñeron moitos, varias tandadas deles en barcos da Cruz Vermella e desembarcábanse no porto de Baiona. Temos documentado o Franchuli e outro que era o Arichachúa, e como temos unha fonte documental que non dixen antes, iso podemos recrear ou reconstruir na medida posible a historia daquel tempo. Un caderniño que está, bueno, podemos fotocopiar, que está en poder da familia, Herminio Ramos, xente, bueno, foi alcalde de Baiona durante un par de meses, aí era xente conocida, xente de dereitas, de Baiona, e de toda a familia, casi toda, chamanlle efemérides baionesas, a parte de datos históricos, do 16, do 17, do 18, ten narrado dentro do ano 31 todo o que pasou aquí. En la carretera de Varedo, cerca de la fuente de San Roque, aparecieron 9 rojos asesinados. Se é o vocabulario que teñen, ou que máis pon, ou foron encontrados cargados de explosivos procedentes de Camposancos ou onde sea. Que pasa? Que a resistencia aos grupos de esquerda, como facían? Requisando armas aos ricos para que tal, requisando explosivos, en Baiona dun barco que andaba a Ferralla, por aquí os estaban en horas por unha estrada nova que iba a Couso, que iba a onde fora, esas bombiñas puñeran nas pontes de acceso, pois aí na pasaxe para que non pasaran as tropas, vans intentos de que non conseguían nada. Entón, estes viñan de Cataluña en tren ou en barco. Eu teño un tío que ainda vive con 90 anos que estaba mirando como baixaban os presos do barco, veo un preso catalán e meteu un feixe de billetes na mano e levarán a Matilda Culebrona, pero eran billetes da República que non valían para nada, quedou o oso nun pozo ao Culebrón. E iban a pé, supoño, en camión, iban cantando, dis que iban cantando para este campo de concentración. E despois había outro, aí sí que mataron xente. Aquí estas listaxes que estaba poñendo o Bruno aí son listaxes do valeidado do rexistro civil dali do Mosteiro de Oria. O segundo morto non son mortos por violencia, son mortos contra a violencia, por fama. Embolia cerebral entre colite e golpe, soltábanos para que fueran as peras do mar e comeran arraso, sabiendo que estarían aquelas aguas, sin ferver, sin nada, problemas estomacais, por la falta de comida. Había un capitán que chamaba Capitán Castañas, que o dinheiro que tiña para comida gastaba el, fervelle 4 castañas unha perola de 20 litros de agua, colapso, gastroenterite, neumonía, fríos. Decía, contábanos o que foi sacristán ali no 39, Eduardo, emocionábase muitísimo polo sufrimento que pasaba de vir, era un socialista dos vellos, que cando daban un volta, tiñen que poñerse todos da volta de vacinados que estaban nos claustros de pedra que tiñan que morrer a frío. E o pouco de morrer este rapaz era dunha familia rica catalana, do sector téxtil, e viñeran os pais a visitalo, pero o fillo xa estaba enterrado. Contaba tamén, visto por él, que cando viña algunha nai a visitar os seus fillos, primeiro collía un dos mandos, metíase no coche, levaba unha caseta que había subido para Torroña para recibir obligatoriamente favores sexuais. O sea, isto era a España
católica, española. Estes son os grafitis que loitamos muitísimo para que ahora na conversión, non sei se empezaron as obras, non empezaron nunca, disto nun talazo, nun hotel de luxo, a intención era destruílo. Este documento, nunha das revistas do IEN, hai unha publicación de todo isto feito por unha restauradora dai de Nandín, de Parada, e que vender un hotel como campo de concentración era un pouco duro, pero bueno, ahora o novo xerente, que é o fillo do Juan e outro Juan, da Vasco Gallega, son os signatarios de barcos, de Cámara Frigorífica no Porto de Vigo, pois conservaron, están todos clasificados, están expostos a algún, é unha riqueza máis contar o que hai aí. Falamos algo da volta dos 9, imos falar máis o próximo día in situ, falamos do mosteiro de Oia, e se acaso pon en remato, porque antes de poñer algo, tócache a segunda canción, o das 8 de julio era, de Chicho Vázquez Ferloxo, pois anima que está comiendo frío. A ver, Chicho Vázquez Ferloxo foi a primeira. Perdón. A ver, Marta. Fillo de Rafael Sánchez Mazas, escritor falanxista, pero os fillos hai venido bastante, bueno, os fillos hai venido bastante do outro lado, a veces pasa. Gallo Negro, Gallo Rojo é a canción de, bueno, Chicho Sánchez Ferloxo, que fixo moitas cancións, como por exemplo, pero esta canción que vos vou a cantar é unha canción que non a fixo Chicho, que me cantou a miña prima, ali entre as pielas, e un día que estaba ali na taberna, ainda nos queda unha taberna, así, é unha cousa moi importante, ter unha taberna nunha aldea. Entón un día, pois, eu estaba ali de palique, claro, e a miña prima, que ten, 70 e pico, casi 80 anos, cantoume esta canción que fai 10 anos ou así, que eu nunca escoitara, eu son ali da aldea, bueno, sei máis ou menos así as cancións que se cantaban no serán, pero esta canción, a verdade é que non me cantara nunca ninguén, ni miña avó. Entón cantou María e díxome que era unha desas cancións que bueno, elas cantaban no serán, pero unha das cancións que, cando elas iban á feira a vender as súas cousas na posguerra, había un cejo ali na feira de Moscoso, creo que me dixo, que cantaban, bueno, que cantaba e aparte tamén tocaba o violín, según ela tocaba o violín e cantaba, e despois tiñan estas cuartillas de colores, non? E repartían estas cuartillas de colores e a xente iba pa casa a cantar estas cancións, non? Estas coplas. E unha delas é el 18 de julio, que esta canción que me cantou, que según ela levaba moitísimo tempo sen cantar, porque os seráns deixáronse de facer a finales dos 70s. E, bueno, pois tiven a sorte de que me cantase, e agora vos a canto por aí, vamos. De julio, la primera puñalada, cuando iba de paseo, paseo con mi chavala, y me dieron la noticia que a la cárcel me llevaba la pobrecita mi novia desconsolada lloraba. No llores.
cuando salí de la cárcel y que al carcelero guárdame bien la cuchara, guárdame bien la cuchara, espera fácil que vuelvo. Para eu rematar despois su Garrido Pombo, que lle gusta que lle un apelido da nai tamén, normal. Vamos a repasar as rutas do terror por riba nada máis, en 5 ou 8 minutos, e acabamos con o señor Garrido. Bueno, esta volta dos 9 ali a tedes, está clara, que acabamos de falar que remataría en Camposancos, outra ruta do terror entre a Guarda e Tui, que iso foi tremendo tamén, cemiterio de Sabarís, cemiterio de Bayona, volta dos 9, ben, dalle, ben, hai este mapa que mellor se entende de todos, faltaría poñer en Sabarís as 3 persoas que mataron ali. Estas 5 que hai aquí, iso é a praia de Lourido, non están ciscadas, así están, apareceron mortas, non sei o día agora, pero vou a decir. Unha muller que sí que está documentada, Carme Gómez Domínguez, e 4 persoas, 4 homes máis, que penso que algún que se conseguiu documentar. Iso foi o día 28 do 11 do 36. Hai declaración no libro de Juan González sobre, bueno, esa molla guerra en Irán, que había un falangista de Bayona esperando que sempre era o mismo, que tamén estaba na volta dos 9. Hai outro morto que apareceu diante da igrexa de San Pedro. Este amante Caribe que apareceu morto, non estaba morto de todo, estaba xa casi, e foi traído ao hospital de Bayona, por iso en algunhas listaxes aparece aquí, pero acabou morrendo no hospital, porque hoxe é biblioteca. Aproximadamente ao lado había o tranvía, máis ou menos, un home que era dali de Sancho, para Viñaval, un barrio dali de Panxón, eu penso que era portugués, Miguel González Pereira, ese apareceu o día 1 do 9 do 36, a principio de todo de setembro. Aí o tedes. Isto que poño aquí é na baixada de Pliega, hai unha mistura, porque hai este portugués chivato e unha desas cruces, sería, bueno, algo anómalo, e apareceron aí foi onde mataron a Lolito tamén, matalo aí, levaron a él e mataron tamén, e apareceron persoas cando pasades migraban para arriba, que os instituciones están facendo, xa colledes aquela porta cerrada que hai ali, antigamente había unha tenda, a tenda de Valtierra, chamábase, e dai para arriba a dereita chamanse as minas das Santiñas ou das Santiñas, é unha palabra que leva a erro, e aí apareceron, en 2 ou 3 días distintos apareceron mortos tamén, que esta filla de José Cabreira, que era moi curiosa, fora a mirar quen era, cando se sonou pola aldea había morto, era o señor traxeado, con estilográfica aquí, ou a pluma que levara, e efectivamente na alta defunción con todo isto, o sea, a muller non mentía absolutamente nada. Este ao lado, aproximadamente ao lado do cemiterio de José Vázquez Grela, o mestre de Nigrán, o extramuro do cemiterio de Nigrán, do Seán. Aquí son, se anda Juan por aí cerca da casa de Las Torres, cando pasades o paso de Ser, o paso de Caicó, a Dulzais, un pouco máis adiante, unha entrada que hai para o barrio de arriba de San Román, aí apareceu outra persoa morta, podíamos estar dando os nomes e o día. Isto estaba leirado do Rexistro Civil de Nigrán. Aquí está a panadería de Copena,
pois aí apareceron en 2 días distintos por barrio do Carballal, debaixo de Copena, que as casas son a Fontenla xa, un no Carballal, o Carballal é o núcleo de arriba, había que saber en que parte. Pasa, por favor, presa de Samans, esta é a rotonda que hai na pasaxe, e aí nos temos testemunhas directas dun home de Vicio que estaba casado en Prado, chamaban o rei, o home, era así forte, apastando as vacas por aí, este polígono da pasaxe. Pois mirar aos mortos. Aí hai un día moi sinalado, que nesa estrada matan a 6 persoas, 3 aí na pasaxe, xente de Ramallosa e xente de Alcabre Mariñeiros, o fillo Elmo Gomesaña e outro compañeiro, Antonio Monroy, fartáronse a dar charlas polos colexios de Vigo, sobre todo, sobre que pasara. É un home que estaban enconándose que a cruz da Victoria do Castro se sacara dali. Nos temos unha, os que se diga a memoria histórica, temos reunións, son os que organizan visitas a San Simón, iniciativa pola memoria, chámase, estando nunha reunión que facíamos en Pontevedra, levaba yo demo que non se sacara, que non apoyáramos aquilo, pero o alcalde decidiu que aquello está como se di, resignificado agora. Entón, cal é a frase de Bruno? En detalle da vale. Entón, ese mesmo día o coche entraría pola Garrida, matou a 3. Vos pensar ir dentro dunha camioneta que maten a 3 naquela ponte, que ahora o alcalde vai arreglar as túas e poñalle luces, mate a 3 na ponte da paisaxe, e quedaron 3 dentro, e que os vayan a matar nos Arcos, no Tumbio, na fonte de Vichicansi, como aparece na ata de función. Mataron as 3 e as nosos nos van a salvar a vida e levarnos de volta para casa, ou cárcel, non, os 3 allá abaixo. Que constante estamos sacando disto? Non ían ao medio do aliñeiro a matalos e deixalos ali que nin que nos mirara, que comeran as raposas, non. En sitios públicos, en sitios transitados, agora vamos a mirar outro sitio ainda máis duro que a este, para exposición pública, cando de madrugada empezaron a pasar as leiteiras que viñan de Baredo, que baixaban da Fraga, que iban á vila a vender os ovos ou a manteiga, o que fora, miraran, levaran a noticia para escambio público, para meter o terror na xente, e psicolóxicamente iso ten que ser destructivo, como dixo a veces, hai netas e netos que se enteran que seu avó estuvo preso en San Simón, ou que lle mataron tal ou cual. Esa represión ocultouse na familia porque igual era máis curativo estar calados e noutras non. Esta é Mouso, a volta que vai aí no Alto de San Antoniño, este é o Alto do Padrón onde entramos para os petrolíferos, e aí o día 22 de setembro, 26, o 24 e o 25, 22, se non me engaño, 24 e 25, este aquí foi o último, chamase Rodríguez Vigo, era mecánico dentista do Calvario de Vigo, mirad desde onde viñan a matalo, outra constante de Gondomar a San Xián, de estes son ferroviarios do Porriño, aí mataron a 2 irmáns, Eliazar e Antonio José Francés Carpintero, familia do Ramón Francés, do que foi alcalde do bloque dali, e se lle mataron a un irmán no mes de agosto, o sea, que se cebaban para a familia, eran ferroviarios, eran sindicados, activos políticamente, e todo iso era rarísimo. Aquí hai tamén un portugués que xa levamos uns poucos, entre varias asociacións da memoria, puxemos un monumento a Llanos, cando pasare Salvaterra do outro lado do río Monzón, con presencia do alcalde, con un acto público, unha lápida, cos 30 e tantos que hai aquí no sur asesinados. Aquí hai un portugués, Xosé Rocha, o portugués, chámase, falamos do Pontagado aí en Panxón o González, os dous de aquí de Vigrán, eran xente que viñan como canteiros, como albanés, e acababan sindicándose, se mirades o que di a acta por parte da Guardia Civil aquí de Gondomar. Estes 5 son 5 tranviarios onde está este veciño de Nigán, ainda que nativo da Senra de San Miguel de Oia, asesinados aí. Mirade que panorama. Nos entrevistáramos aquí, neste barrio de aquí que se chama Cima de Vila, aí en Tebra, como se chamaba? Celso, o pai de Sita que tiña, que se roubou outro día definitivamente por falta de persoal, o colmear da Subiada.
e decía que esta estrada estuvera en obras, o estaba un pouco confuso, claro, estaba en obras, estaba sempre en folga, que o señorillo estaría defendendo os seus dereitos. El brava, que parecía isto un escambio total, a comunicación que hai entre o Baixo Miño e Gondomar, sitio que sería transitado, mirad de onde, desde Vigo, que estaban presos en Vigo, desde o Porriño e desde Vigo. Hai que andar de noite, había carencia de combustible, eran coches que non correrían moito, pois non era o lado. Os de Alcabre vir a matalos a Vincios. Hai un caso curioso que non puxen aí, que está documentado no registro civil, cando recollemos toponimia en Morgadáns, e ainda non acabamos porque lle cheguei tarde, xa desapareceu o home, e desaparecer, está vivo. No alto do Galiñeiro, entre os dous altos, aquela portela que hai ali, chamase Campo Redondo, e ali hai unha cruz gravada, a cruz é así. Pois os vellos, hai unha cruz aí nos outeiros de Campo Redondo clavada. Esa cruz está aí gravada porque aí mataron a persoa de Chenco, seguramente do Salamagal que pasaba por aquí. Está registrado tamén, pon Vilas, aquí xa non é Vilas está do outro lado, e Vincios, pero está documentado tamén. Este xa miramos, e cal é a constante? Pois está fácil, exposición pública, escarnio, terror, meter o medo na xente, estaba escrito por Mola xa no mes de maio, cando do cultivo, a ver, esta xente tuvera unha dictadura con Primo de Rivera, non lle resultou, veu a República no 31, estuveron aí turnándose a dereitas e esquerdas, e xa que tomaron de outra maneira isto. Si queremos gobernar aquí, e así o fixeron. E hai que pensar sempre que eran funcionarios do Estado que cos nosos medios, cos medios daquela armas, oficinas, logística, avións, hidroavións que andaban por aquí tamén e a meter medo a largar octavillas a favor do noso réxime, deulle por querer cambiar o estado das cousas, por poñernos un rei aí cando éramos o cando o Estado español xa era unha república, e agora está o fillo, xa están promocionando a neta, xa está jadeando por Juan Sebastián Elcano, con esta falsa transición que temos, chegamos ao 2025, con vos aí aquí, con Orbán, con ultradereitas en casi todos os países de Europa, e así estamos, e a historia, a parte de coñecela, hai que tirar conclusións dela, pero a xente, non sei que canal de noticias ten, que non está tirando ben. Bueno, este outro mapa, este é o Pejo Negro famoso, aí apareceron dous tamén, e outro repetitivo de antes, os tres de Vichicans, un que apareceu no Tumbi, outro que apareceu nos Alpos, é redundante, mira que o mundo é grande, podían entrar para aquí, para Xián, e tirados ali no río, e tal, podían en calquera monte, non, conscientemente, isto non vamos a entrar agora, no que eu xa me mato de que cante Su, é redundante, é orquestrado, chámase paralejal, pero é paralejal con sentido. O caso da Volta dos Nove, ahora que sabemos que estruturas ten todo isto, era xente que estaba presa, non o dixen antes, o contaremos o sábado, había o cárcere oficial, que era o Marcos, o que é o Museo de Arte Contemporánea no Príncipe, estaban todos registrados, aí xa había guardias, había un sistema militar que os controlaba e todo, pero pensade que houve momentos no 36, no 37, que en España había 550.000 presos. En España hai entre 150 e 180.000 persoas asesinadas polo novo réxime. En Galicia hai 4.799 oficiais e un pouco máis. Morreron 395 mozos novos no frente, no que fora. Hai outros 70 e tantos nos campos de concentración que escaparon coa Francia, despois foron ao frente dun lado do outro e acabaron presos do réxime nazi. O sea, foi terrible, e padecemos no 39 ou 40 anos e seguimos agora. Se hai alguma pregunta que poida contestar ben, se non damos paso a cousas máis agradables, que volvas a cantar ti.
Di John Berger, un historiador da arte, crítico, escritor, pintor, artista, di que as cancións que nos inclinan hacia adiante. Di que as cancións parten dun pasado, proxectanse cando se cantan nun presente, esperan ser cantadas nun futuro. Por iso, as cancións, eu aquí incluo os poemas tamén, que ven sendo o mismo, que a poesía e a música naceron xuntas, que as cancións que nos inclinan para adiante. Por iso nos dan esperanza. Eu son unha zona, teño a sorte de ser unha zona na que se cantaba moito, seguro que en todas as zonas se cantaba moito aquí en Galicia, pero nesa zona, que é aquí por a zona de Fornelos, Pazos, Mondariz, conservouse máis tempo, seguramente porque estaba máis illado, porque ali, en zona de montaña, facíase o serán, que falábamos antes, todos os martes, todos os xoves, todos os sábados e algún domingo, según me dixo miña avó, dende o 1 de novembro, de Santos, do mes de Santos, ata o martes de Entruido. Ali cantábase e bailábase moitísimo, e cando se deixaba de facer o serán era porque comenzaban as verbenas, as festas do verán. Pero no serán era cousa das veciñas, cousa sobre todo das mulleres, claro, que cantaban e bailaban. Aurora, que é unha veciña de Traspilas, contoume que ela, para aprender a bailar, collía un plato como este que me deu a miña veciña Arcenda. Collía un plato e puñas a tocar a luz dunha vela, que ela non tiña, claro, non había electricidade. Puñas a tocar a luz dunha vela e coa sombra que se proxectaba na parede, decíame, eu aprendín a bailar coa miña sombra. Tocaba, collía un plato de porcelana, tocaba, e coa miña sombra aprendín a bailar para ir ao serán, para por un pouco de esperanza en todo isto. Cantar non é cousa das cantantes, das artistas, ni nada disso. Cantar é de todas. Por iso, que seguir cantando e bailando como Aurora. Pegadas ao chan, arrastrome polos bares.
descontrolada. Canto che pure che no cantar vai minha vida, no cantar a vida vai. Quem se despide cantando, vuelve con cada cantar, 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 vuelve con cada cantar. Canto con mocha y barruda, canto che mirando atrás, canto che como cansada, canto che coplas raras, como unha pobre xerdada, canto che grande adentro, tiro peras e canto en bordosteo, canto che son la pareja, coplas pegadas a chan, arrastrome por los bares, canto che leo chamán, esténdome pola noite, axeito de silveira brava, buscando agua, lambote, sabes mi alama, e ajóchome como raposas, o monte noso veo, o monte noso